Na lonxa de Ribeira, os mariñeiros falan dunha campaña de xarda que comeza a dar sinais de esgotamento e dunha sardiña que, malia servir de apoio, non chega para compensar. A xarda segue sendo unha das principais especies para a frota, pero as capturas están a ir de máis a menos. Así o relata un dos mariñeiros que asegura que a campaña comezou ben, pero que agora está a fallar. Bueno, regular. Foi ano bo, pero agora empeza a fallar. Cantidades moi variables. Hai días con apenas unhas caixas e outros nos que as descargas son algo maiores, pero, segundo explica, o peixe que chega a Porto é pouco. Hai un kilos máis, kilos menos. Hai 200, hai 400, hai 1000 caixas, según, pero poucas. Agora o peixe fallou moito o peixe. No que levamos de ano, na lonxa de Ribeira vendéronse xa máis de 180.000 kilos de xarda, cun prezo medio de 3,96 euros o kilo. Así mesmo, aseguran que a calidade é boa. Sí, é boa, é bo peixe, é bo grande, pero vai acábase. A sardiña, pola súa banda, está a servir de apoio á frota. As descargas superan os 2 millóns de kilos, aínda que o prezo medio é inferior, 2,48 euros por kilo. O mariñeiro recoñece que a sardiña axuda, pero tamén admite que as xornadas están sendo irregulares. Bueno, é unha axuda, a sardiña é pouca. A sardiña é pouca, ora quero acabalo, a matar o día como se poida. E apunta ademais a unha cuestión que preocupa cada vez máis ao sector, a diminución das capturas e a presión sobre os recursos. Asegura que hai moitos barcos traballando sobre a xarda e que o peixe vai a menos. Foi mellor xa, xa houve máis. Agora xa vai a menos, pois vai se acabando tamén. Son moitos barcos que andan a ela. Unha situación que, segundo a súa percepción, encaixa nun escenario xeral pouco alentador para a pesca, cunha actividade que ano tras ano considera máis complicada. Peor. Cada ano vai peor. Todo vai peor. Agora hai que poder contarse aquí un par de anos. Hasta a jubilación afora. Xarda e sardiña manteñen movimento na lonxa de Ribeira, pero os profesionais reclaman máis peixe no mar e miran con preocupación cara ao futuro dun sector que, din, cada ano ten un pouco máis difícil.